Aí o temos, o noso Óscar Cruz Todoterreo, é a alma da festa. Saben que está facendo? Está nunha piscina dun camping de Vilanova de Arousa e couse no medio dunha clase de aquazumba. O que é o mesmo, a versión máis refrescante de facer zumba, faise na piscina. Aí, alo menos, aínda que suemos, non nos ven. Óscar dixo, isto non o perdo, eu non quería pedirlle que sacara a camiseta, pero xa non fixo falta. Sacou el mesmo a camiseta e dixo que ia facer unha masterclass canda esa monitora que está animando esta chea piscina, esta actividade de verán. Resistir. De feito que estamos aquí coa música a toda máquina, parece isto unha verbena. Temos aquí a Priscila. Aquí esta clase de aquazumba. Súper bien, a gente toda pasando bien, cantando, haciendo ejercicio y con sal, con todo. Esto é unha maravilla para pasar as vacacións, pero facendo un pouco de exercicio tamén, non? Genial, a gente pasa súper bien, súper bien. Claro, xente de que idades temos por aquí, porque vexo de todas. De todas as idades, hombres, mujeres, niños, todo. De todas as idades, isto para que é bo? Que nos é bo para a saúde isto? Priscila, contame. Fan exercicio, cantan, pasan bien y se manteñen en forma. Se manteñen en forma porque isto é para as vacacións, pero a tope, Isto é vida, Óscar, isto é unha maravilla. Aquí están entrenados a tope, esta xente chega ás casas cunha energía algo fora de serie. Cunha energía algo fora de serie. Mellor non pode ser. Millor do que empezar. Probo, xa verás. Si non, eu vou non probar de feito porque agora vasme dar a clase a min tamén, non? Claro, entra e vamos. Podereime subir daquela, non? Sí. E falo isto tamén en seco, non? Porque en mollado está ben, pero en inverno estaría guai tamén facelo. Sí. Sí? Sí, en inverno e verano, lo que sea. Pois daquela, compañeiros, o que vou facer é deixar de darlle o palique e meterme aquí na piscina a facer o exercicio como todo o mundo. Aquí, aquazumba, en Vilanova de Arousa, compañeiros. Aí o vai, aí queda Óscar Cruz facendo aquazumba. Alegría da horta. Esta chea piscina dese camping de Vilanova, por certo, temos constancia de que o director dixo a xente está moi feliz, e se a xente está feliz, pois el tamén está encantado. Grazas a esta actividade, home, con Priscila de monitora que levaba a marcha innata, que bonito, non? En plan de verán, facer deporte, ao mesmo tempo faz amigos, non credes, Hugo? Hai que pedirlle que saqueme esa camiseta a Óscar máis que nada porque está branquísimo, é dicir, non ten nada de cor. Está branco, por Dios, que vaya máis á praia, que estamos xa a rematar o verán. Por favor, un resille das vacacións, Un respeto aos branquiños. No, dille iso cando veña, No, seguro que nos está escoitando agora polo retorno todavía. Querido Óscar, por favor, máis á praia, É un exemplo da aquazumba, pero hai máis deportes refrescantes que podemos practicar este verán, Rocío. É que así é, este verán poñerse en forma tamén pode ser unha forma de refrescarse e de combater a calor. Para iso existen múltiples opcións. Por unha banda, o aquagym, unha ximnasia suave que se pode practicar tanto na piscina como na praia, aproveitando a flotabilidade da auga para reducir o impacto nas articulacións. Por outra, o aquapilates, que adapta os exercicios clásicos do pilates ao medio acuático para mellorar así a forza, a postura e a flexibilidade. A estas propostas súmase o hidrospinning, esa experiencia de pedalear nunha bicicleta estática somerxida que combina á perfección o traballo cardiovascular coa tonificación muscular. Do mesmo xeito está a marcha acuática, este é a que me gusta a min, que consiste en camiñar pola beira da mar, como a min, ou dentro, aproveitando a resistencia natural da auga, o que resulta perfecto para activar todo o corpo. Finalmente, atopamos o aquayoga, que fai? Pois trasladar a relaxación e os estiramentos do yoga á piscina ou ao mar, pero sempre en calma. En conxunto, estas actividades, ademais de fortalecer a musculatura, melloran a circulación, reducen o estrés e incrementan a sensación de benestar, convertindo o verán nunha tempada aínda máis saudable e divertida. Así que xa sabedes, este verán, ademais de darnos un chapuzón, podemos aproveitar para coidar todo o corpo porque ir á praia ou á piscina pode converterse en toda unha experiencia. Claro, unha experiencia e ademais saudable, porque se faz deporte e Carla. Bueno. Tamén vai haber debate aquí. Con Carla Priscila non contes, que non vai a clase. Tamén vai haber debate aquí, cuidado. No, debate ningún. Gustos, para gustos, cores, non? Eu non me gusta, non me gusta facer deporte nin na piscina nin na praia. Para min, as vacacións e o verán son para ler e para camiñar. Punto.
Ti farías, Nada máis. Patricia. Eu marcha acuática. Isto que leva 1000 anos inventado e que ora lle poñemos nome, parece que o estamos modernizando, que ven sendo pasear Pola praia, de toda a vida. Súper recomendable. Que, Pepo, a ti sí que te vexo. Home, eu son un animal acuático, eu son como a polvo, como aquel anuncio que vi de animal de compañía. No, eu a verdade que son moi fan da auga e utilizo este tipo de cousas, por exemplo, para estirar e coller un pouco de elasticidade, sí que claro, porque a reducción de impacto é moi importante. Independentemente da música, do jijiji, do jajaja, están facendo deporte, o deporte sempre é beneficioso. E fundamentalmente tamén isto está moi de moda entre a xente máis maior, digamos, entre os maiores, porque fan moito deporte, teñen máis elasticidade, o sea, digamos, exercitan, ¿no?, a súa elasticidade, como estamos a comentar, e sobre todo unha actividade moi social, porque ao final está aí na piscina... Non me dou por aludida, No, por Dios, pero si ti eres xoven, estás na flor da vida, Carla, por Dios. Sí. No, pero vamos, que, claro, pero me refiro que isto, o sea, agora no verán está vendo moitos programas para tamén a xente máis, xente xoven, os máis cativos, e tamén a xente máis maior, que isto tamén é unha actividade social e deporte, pero tamén actividade social, iso é imprescindible, fundamental tamén. Moi ben. Bueno, pois nada, unha cousiña. Que un alimento, adivinanza para vos los dous, que moitas embarazadas non poden tomar durante o período de xestación. Un alimento que moitas embarazadas non poden tomar. Mío. Cebola non, non? Non. Non sei. O xamón, non? Bueno, xamón. A carne de cerdo. 12:45